hoxe sí que temos non un lobo, pero un can, o máis listo de Galicia. Canis lupus familiares. Onde está? Que O máis listo de Galicia. Chámase Home, pois Ari, por eu aí penso que anda. se a chamamos con cariño Veña. aparecerá, así que recibóla cun aplauso. Ari, onde andas? Ari? Ari. Eso é con cariño para ti. Sí, aquí vengo, Ari. Era co xoguete. Ai, ven, Ari. Non quero. Ai, porque están... A ver, forte aplauso tamén para Iago e para Elena, que son os compañeiros de Ari. Están aí. Mira, sabedes unha cousa? Dígamos que estuvemos aí no backstage. Se dice así, non é? Aí atrás. Aí detrás, sí. Aí detrás, no tal. Que ben o pasamos. Porque ti sabes a cantidad de cousas que sabes facer. É unha cadela listísima. Vos dou a noraboa porque, de verdad, parabéns. Ides a alucinar todos na casa nas cousas que fai. Bueno, xa llevo todo o frisbee aí para xogar, xa está esperando. Bueno, pois sorprendéndonos, que pode facer? Que pode facer? Eu vos diría que como é unha cadela tan boísima, se aceibamos un momentiño, podedela aceibar. Sí. Claro. Xa veredes. Por exemplo, cando lle decides isto de que vai a cara atrás. A mí Atrás? gustame moito, sí. Veña. A ver, A ver, Ari, non nos deixes quedar mal. Venga, Ari, atrás. a ver, atención, Atrás. atención. Stay. Aí. Down. Oh. Stand. Down. Sabe idiomas. E A música agora, atrás que ten como marcha atrás, a cadela tamén. te marcha atrás. Pero en automático, A min gustoume moito cando bailades ca cadela. Eu se queredes canto. Venga, ya, ahora tú, Que non sei todo mal. Pero bueno, non... A ver si sai ahora, a ver si A sai. ver, vamos alá. Veña. A ver. Pero hai que poñer música ou algo, non? No, canto. Veña, ponemos un poquinho de música, se queredes, Jaime, pon aí algo. Feliz. Ahora Que non sei sei. podemos ir a queredes, que Jaime ten de todo. Javi Metal. A ver. Cruza, Charararán. baila, cruza, Tererere. baila, cruza, baila, Tararararán. baila, cruza, baila. E agora que suba. Seis. Ah, mira, mira, orquesta. A música Sigue. Cruza, cruza, baila, baila, cruza, baila, cruza. Ahora se pone nerviosa. Baila, cruza, baila y sube. E tamén, Aplauso. e tamén cara adiante. Sube bien, sube bien, sube bien. Un porté todo, Isto prácticamente só se pode facer cos border collie con algunha raza máis. E sobre todo con uns tutores como son eles, que son persoas adicadísimas á súa cadeliña Ari. Dime a min sube. Non, deixa. Pero, claro, esto ao final, canto tempo ten Ari? 2 anos. 2 anos. Ah, maravilla. Mira, esa é de cachorriño. Mira. Pero para isto tedes que empezar xa de cando é cachorriña, non? Sí, 2 meses e medio. Pero vostedes sodes adestradores caninos e tedes experiencia nisto xa. No, Nuestro primer perro. Como? Mima. xuntos si eu tiven algún antes, pero E ti non consigues que mexen un papo. Eres un inútil, Juan. E non será porque non che din consellos, Xa me dá medo por a tua Teño un problema rapaza. que a cadela mexa non ten que mexar, Pero, Iago Elda, dicíamos ao principio do programa, e sempre insistimos nisto, o Border Collie é unha raza que está moi de moda porque son fermosísimos, non hai máis que velos, son listísimos, pero tamén teñen unha enerxía desmesurada. Deixade claro que non son para calquera familia, non? Digamos. de feito eu non recomendo a moitas familias este can. Non porque estamos, ela máis eu, ela por la mañá e eu pola tarde, pero 24/7, sempre estamos con ela. Podes facelo de outro xeito, pero bueno, nos facemos así e senón esta non descansa, Berder Eso- Kelly, como di a miña Queren colo. Moluciño. Queren colo, non lle des, que despois non che durme na cuna. Unha cousa unha cousiña importante. Hai xente que pensa que ao mellor fai falta moitísimo exercicio, pero é un can que sobre todo é intelixente no movimento. Entonces, esa inteligencia o que necesita o can é estar facendo cousas de pensar, de Creativas. resolver, non tanto de andar correndo sin máis, senón de que resolva cousas. E eles lle proporcionan todo o que les... Pois vamos a pedir un cuadernillo rubio ahora mesmo e que se poña a resolver problemas. Sabe facer máis trucos, non? Sí. Pois facemos un descanso, unha publicidade tranquila. Tamén moi entretida. Unha publicidade. Vamos.